O Club Ciclismo Triatlón e o Concello de Pollo organizan unha nova edición do Open BTT Cross Country Olímpico Concello de Pollo. Con este xa serán 11 os campeonatos disputados, unha proba asentada na vila e que cada vez ten máis afeccionados. Se está convertindo hasta en tradición porque é un deporte que cada vez está collendo máis auxe no noso concello, tamén é certo que fora del, pero aquí cada vez son máis os aficionados, son máis probas as que vamos consolidando e, por suposto, esta que ademais, bueno, pois vai a ser a proba final da Copa de Galicia. Bueno, pois co cal non solamente consolidamos unha proba ano máis, senón que ademais ten ese factor que a proba final e iso vai a garantir pois que veña a participar moita máis xente apoio. A gran novidade deste ano é que será a última das probas da Copa Galicia. O campeonato de pollo será chave, xa que os campións da comunidade decidiránse en Sameira. Na que, bueno, os mellores ciclistas de BTT da Comunidade Autónoma pois van a tomar parte este domingo día 7 de xullo pois na proba que celebraremos aquí en Samieira, no Concello de Pollo. Decir tamén que decides nalgúnas categorías se decide os campións da Copa Galicia. O prazo de inscripción pechouse hoxe con máis de 130 ciclistas rexistrados. O aumento dos participantes é debido ás modificacións que os organizadores fixeron no circuito para facelo máis accesible. Podemos dicir que é un circuito un pouco máis rápido que en anos anteriores, menos perigoso e máis apto para todos os públicos, o que o fará, en este caso, máis numerosa a participación. Nada, iso é o que buscábamos cos cambios feitos neste circuito deste ano. Outra das novidades deste campeonato é que da clasificación final sairán os seleccionados que representarán a selección autonómica no Campeonato de España. Pois que é a decisiva para a formación da selección galega, que vai participar no Campeonato de España en 2 semanas en Árguedas, Navarra. O campeonato dividirase en varias categorías dende cadetes ata másters, sendo os primeiros os únicos que non competirán na Copa Galega. O campeonato comezará ás 11 nas inmediacións do campo de Sameira.